Bueno, entonces despois xa para ir rematando, vivimos un momento onde vamos a convivir el texto e el hipertexto, e entonces a cuestión está en este momento que é hipertexto, é dicir, cuáles son esos libros electrónicos que conviven, porque os libros impresos pues xa sabedes cales son. Entonces, por libros electrónicos son todas esas cosas. Os libros electrónicos que utilizan el hipertexto, es decir, son eso que se llaman los e-books, son los servicios en línea, son los objetos educativos digitales, son las obras digitales multimedia, son los audiolibros, los libros que se escoitan, e mesmo a posibilidad de los libros baixo demanda dos que logo falaremos. Bueno, aquí, sobre los libros digitales, en este momento no mundo se está producindo un enorme debate sobre como se monta un novo negocio, é dicir, como comercializamos e distribuimos os libros electrónicos, os libros que utilizan el hipertexto e algunos incluso que non utilizan ainda. Xa vedes que os libros analóxicos crean unha cadea de valor que está centrada alrededor da librería como un comercio especializado, e porén os libros electrónicos están digamos organizados alrededor lóxicamente das librerías digitales que en este caso están moi vencelladas a grandes corporacións como é o caso de Amazon, que mesmo ten o seu e-reader, o seu aparato de isto complica moitísimo o futuro para as sociedades como a nosa, moitísimo, porque digamos que a librería, el negocio analóxico era un negocio de proximidade onde nos podíamos estar en todo o territorio, e agora, ainda que pareza que o medio electrónico nos pode entrar en cada unha das nosas casas, lo que é realmente difícil é como, se os libros se venden en Amazon e porque digamos que o lector que se populariza é o Kindle, como os libros de Salvador García Bolaño están en Amazon. Isto é máis complexo do que parece, ainda que neste momento tamén é difícil, desgraciadamente, que os poemarios de Salvador García Bolaño, a pesar de ser un grande mestre noso, digamos, teña un papel preferencial na librería. Eso é por outra razón da que logo falaremos. Despois hai outra cuestión que son os aparatos. É dicir, vedes que isto é todo un rollo de aparato. É dicir, está el Kindle, está el Log, está el Nook, están os Sony Readers, está el iPad, está la Galaxy. Esta, por exemplo, se eu fora vendedor, porque claro, que tratan estas grandes corporacións es de vendernos el gadget de turno. Este es el aparato que va a estar de moda, nada. Los que no se compraron el iPad porque les parece muy caro, porque vale, pues este era el aparato que estaba de moda este año en la feria de Frankfurt. Es un aparato que utiliza tecnología Android, que es tecnología digamos, esta de software libres, que ten 7 pulgadas, es decir, que é do tamaño dun libro convencional, que, bueno, pues permite e ten unha grande ventaxa sobre el iPad, que permite la tecnología flash, es decir, que, bueno, moitas das cousas que estamos vendo, como este anuncio de abaixo, pues podríamos verlo. Bueno, vamos a facer máis publicidade, pero sabedes que, desgraciadamente, despois os lectores vamos a estar sometidos constantemente por las grandes corporacións que nos van a querer vender o seu aparatillo de Marvel. Non sei se teño aquí o cursor. O cursor? Está arriba. Aquí na minha pantalla non... Vedes que eu, a pesar de que utilizo desde aí 25 anos os ordenadores, son moi torpe digitalmente.
podemos ir para atrás. Ahí está, Vamos a hacer la Entonces hai un problema de... Este non é un problema de aparatos nin de comercialización, a pesar de que eso sexa o que centre o debate. Despois hai unha cosa moi importante que son os dicionarios e servicios de comunicación en línea. Isto xa é unha realidade extraordinaria e sobre todo no ámbito xurídico e lexicográfico. E en galego, afortunadamente, hai algúns produtos magníficos. Es decir, por exemplo, la enciclopedia de Irindo o el diccionario de Irindo é realmente asombroso. Estos días presentaba en Culturgal pois estas novas utilidades e realmente pois se deron pasos moi importantes nos últimos anos. E estes son libros electrónicos tamén, que se consulten exclusivamente en internet. Despois temos outra cousa extraordinaria, que quizáis os que sexades educadores coñecedes e que se está producindo de forma moi calada. Os libros electrónicos están entrando nas aulas, non tanto pola vía que tamén, se queredes, falamos logo del proxecto Avalar da Consellería de Educación, pero sí, sobre todo, polos encerados digitais e interactivos. É dicir, hoxe, pois, hai unhas utilidades de hipertexto nas aulas que van a modificar totalmente os entornos educativos. Nos mesmos editores en este momento estamos producindo os novos libros de texto digitais, é dicir, aínda que é un soño que teñamos estas utilidades del hipertexto en todos os desenvolvementos curriculares, pero aquí se está producindo algo a veces de forma silenciosa, de forma discreta, pero eso é un proxecto que está en marcha en todo o mundo. Isto despois, las obras digitais multimedia, que son este novo xénero que utiliza el hipertexto e que, se cada pensades que non é lectura, realmente é algo que tamén vai a ter moitísima importancia, sobre todo coas primeiras aplicacións del iPad. E isto para mí é unha das cousas máis importantes que se están a punto de producir en este momento. Hai unha técnica que se chama de stop motion, que é de animación fotográfica moi sinxela, que é como os primeiros inicios da industria do cine, hai 100 anos, pois ahora se están producindo no ámbito digital e o desenvolvemento desta técnica